Que hai, familia? Bueno, hoxe temos unha receita espectacular. Desas receitas que estou seguro que vades a repetir unha e outra vez. Buah, unha receita que vos vai a gustar a todos porque ten sorpresa. Nunca mellor dito. Vamos facer unhas albóndigas sorpresa. E vamos facerlle un preve, bueno, saludável, que acompaña fantástico. Un preve con moitas verduriñas, sabedes? Temos unha cebola, un par de dentes de allo, cenoidas, uns tomatiños e logo temos aquí un poquinho de viño branco e de caldo. Vamos a facer unhas albóndigas de forma tradicional, pero logo vamos a meterlle un truquiño. Vamos a meterlle un anaco de queixo no interior cando boleemos as albóndigas e así vai ser unha albóndiga sorpresa. Xa veredes como lle vai a chamar a atención aos nenos e aos maiores tamén. Pero bueno, para isto precisamos un queixo bo e tenro. Un deses queixos tan maravillosos que temos aquí en Galicia. A poder ser un queixo tenro porque queiro que sea un queixiño fresco que se derreta dentro da albóndiga e que cando a comamos, abramos a albóndiga, se nos escorra por aí. Así que vamos a pedirle ao noso compañeiro, o capitán Rafa, a ver se é quen de conseguirnos un queixo fresco como que precisamos. Rafa, serás quen de conseguilo? Oído en Santeles, chef, na Estrada, provincia de Pontevedra. Aquí Rafa Durán, o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Se queres queixo fresco, vouche levar un queixo fresco de calidade, como sempre. Pero antes vouche contar o chiste do día, non? O chiste do menudo día. Dille, cariño, estás obsesionado co fútbol e fasme falta. E dille el, pero que falta ni que falta, se non che toquei. Estou con Manolo, de Leite Ulla. Graciñas, Manolo, por recibirnos. Gracias a vos. O queixo fresco, como se fai? Bueno, primeiro hai que traballar a poder ser con un leite de boa calidad, non? Un leite galego que sea de boa calidad. Afortunadamente en Galicia temos bons leites. E claro, bótaselle na cuba, ponse a temperar, e unha vez que o tes temperado, botaslle o callo e malo sal. Nos salamos en cuba. Vale. Entonces, a partir de aí, cando está para picar, pícalo, desóralo, prénsalo e járdalo na cámara. Espera, que me perdo. Pícalo, desóralo e prénsalo. Sí. Bueno, enmóldalo, claro. Que pícalo? Como se pica o queixo? Botas o leite na cuba. Sí. Unha vez que tes o leite na cuba, botarlle o callo. Córtalo cas liras, sí, para facer unha pasta. Unha vez que tes esa pasta, desóralo e despois enmóldalo. E unha vez que o tes enmoldado... Desóralo é deixar que... Que marche o soro ou parte del. Vale. Que parte do soro marche. Que perda líquido, non? Sí, e que che quede a masa máis consistente. Vale. Entonces colles eso, mételo nos moldes e mételo na prensa e darlle o prensado que queres para ter o queixo como queiras, máis prensado, menos prensado, con máis humedad, con menos humedad. E canto tempo ten que curar despois un queixo fresco? Un queixo fresco nada. Nada? É dicir, hai xente que o quere xa. Que sería este que temos aquí, non? Que sería eso. Bueno, vouche preguntar unha receita, aínda que isto comes así directamente, xa vos lo digo eu, unha receita, ou como comerías ti este queixo? Ou como recomendarías? Bueno, o queixo podese comer para postre ou podese comer para entrante. Sí. Entonces, das que me gustan a min é ou con anchoas ou con pan de uvas pasas. Pan de uvas pasas? Sí. Con noces? Sin noces. Sin noces. Polo contraste de sabor. Espera que lle pregunto ao cociñeiro. Bueno, non lle pregunto. Miguel, xa chomando, rodando este queixo, non sin antes, dasme permiso para probalo? Sí, por supuesto. Porque como son o reportero recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro, teño que testalo. Ti non das puntadas en fío. Ponme 10 ou 30 que teño que facer unha cousa co equipo, vale? Graciña, Manolo. A vos. Moitas gracias, compañeiro. A verdade é que ese home sabe moito, que vos acompañamento nos dá, pero bueno, é que un queixo como estes pega con todo. Bueno, nós neste caso vamos a facelo que sea a sorpresa da nosa receita. Vamos a comezar esta receita polo breve. Vamos a poñer xa unha tarteira ao lume, unha tarteira ampla, porque aquí vamos a facelo breve,
logo vamos a trituralo e logo vamos a meter as albóndegas xa aquí dentro desta mesma tarteira. Vamos a botarlle un pouco de aceite. Aí temos, vamos a cubrir ben o fondo de aceite. Aí. Moi ben. Así. E vamos a darlle xa lume. Poñémolo aquí, de momento o lume a modiño para que se vaya quecendo. Pa o preve, cenoiras, unha cebola, un par de dentiños de allo e uns tomatiños. Vamos a picar estas verduras e o tomate non vamos a picar, vamos a botarlo directamente relado. E así tamén xa vai noutra textura e non temos tanto que triturar despois o preve. Moi ben, vamos a coller aquí e vamos ir ca cebola. Así, sacamoslle esta cabeciña. Moi ben. Como noutra receita que xa levamos feito, como o preve logo vai triturado, non precisamos picalo tampouco demasiado. Non fai falla que sea picadiño aí ao milímetro. Un pouco grosso para que se vaya refogando e logo cando este refogada, pois triturar. Moi ben. Vamos ca outra metade. Aí está. Moi ben. Moi ben. Xa temos a ceboliña. Vamos a ir botando xa aquí. E xa, agora xa subimos o lume. Poñemos xa o lume a tope para que comece a refogar as verduriñas. Moi ben. Vamos. Temos aí ben centrada a carteira. Vamos co alliño. Machacámoslo así un pouco e ca puntilla sacámoslle as pelas. Moi ben. E co seguinte. Aí temos. Bueno, xa vedes que esta é un preve que leva un monte un lote de verduras para que sea máis saborosa. Podemos engadirlle a que máis nos guste tamén. Si temos un pouco de allo porro, un pouco de pimento, calquera verdura lle queda ben a ese tipo de preves. Non neste caso, facémola máis sinxela con estes ingredientes. Vale, temos a cenoira, recordade, cortamos sempre para ter unha base para cortar, vale? É importante porque esta sí que é unha destas verduras complicadas de cortar, ao ser redonda, móvesenos moito e é fácil que teñamos un pequeno percance. Cortamos así, en anacos iguals. Non fai falla que sean anacos moi pequeniños, simplemente que non sean demasiado grandes para que se refoguen pronto. E vamos meténdoa tamén aquí. Vale, vamos cas últimas cenorias. Neste caso, botámoslle as cenorias e máis o tomate, pero podíamos facelas solo con cenoria e ca cebola, co allo e demais, e sería unha salsa de cenoria. Pero neste caso, a mí me gusta mesturalas, porque lle dá chispa, lle dá outro sabor. O tomate máis a cenoria xuntas fai unha salsa increíble. Moi ben. Vale, esta por aquí. Así. Moi ben. Eu creo que coido que xa con esta cenoria damoslle unha voltiña. Aí, que se vaya refogando pouquiño a pouco. Moi ben. Vamos coller o relador e un pratiño para relar. Isto vamos a botar o lixo e isto para lavar. Moi ben, temos os tomatiños xa lavados tamén, importante que antes de relalos, pois isto xa nin pelamos ni nada, non nos fai falta, simplemente pasalo así polo relador. Aí está, porque así sacamos tamén todos os xugos do tomate, toda a parte interior, e xa o sacamos máis disolto para botar aí no preve. Moi ben. Aí temos. Bueno, xa ves que tamén é moi doado, tanto picar como relar. Isto, pois, é moi doado de facer.
Aí, isto para o lixo. E o preve o tomate para aí. E vamos co último tomate xa. Aí vai. Cóstalle un pouquiño ao principio, a primeira parte da pel, pero agora xa, unha vez que pasa esa parte, empeza a soltar todos os xugos e se raya moi fácil. É moi doado de facer isto. Tamén, eso, se non tendes un relador así un pouco ancho e tal, facedelo picadiño ou triturado incluso. Podedes trituralo nunha picadora destas de brazo así, antes de botalo aí, e tamén nos vale. Por despois o tomate, o problema que ten o tomate é cando xa facemos o preve, cando xa está cociñado, se lle pasemos o brazo batedor, batemos moito, nos cambia de color, se nos pon alaranxado en vez de vermello. Nos queda un cor moito máis claro. En cambio, se o trituramos antes, non temos ese problema. Vale, isto xa estaría. Moi ben. Aí temos, aproveitamos ben. Botamos o preve e isto para lavar. Vamos a lavar un poquinho as mans. Aí está. Moi ben. Vamos a pasar unha balletiña aquí á táboa para continuar cos seguintes pasos da receita. Aí temos. Moi ben, bueno, temos aquí xa en marcha, vamos a coller unha orella destas para remexer e non queimarnos. Aí temos. Bueno, non me dirás que non ten boa pinta este preve, Unha chea de colores, aquí un lote de colores. Bueno, isto é... Moi ben. Vamos a engadir xa un poquinho de pimenta. Aí está. Moi ben. E vamos a engadirlle o viño branco xa, para que vaya evaporando. Xedes, máis ou menos vamos a engadirlle medio vaso de viño, aí. Con este reservámoslo. Damos unha voltiña para que se reparta ben. Empece a evaporar o alcohol todo do viño. Moi ben. Hai moita xente que para cociñar usa un viño canto máis malo ou canto máis económico, mellor. Eu non estou de acordo. Se facemos unha receita e sabe rica, saborosa, cun viño cativo, se o facemos cun viño bo, bueno, xa é espectacular. Bueno, imos con carnosas albóndegas. Vamos a coller un cunco. Moi ben. Un cunco para a carne e outro para poñer a mollo o pan e o leite. Moi ben. Botamos aquí a carne. Isto para lavar. Moi ben, temos a carne que lle pedimos a carniceira que nos la pasara pola máquina 2 veces, porque queremos que nos quede ben soltiña para facer as albóndegas. Neste caso, temos a metade da carne de tenreira e a metade de porco. Podemos facela tamén solo de tenreira, solo de porco, podemos facelas de polo, de pavo, da carne que máis nos guste. Bueno, vamos a poñer tamén o pan. Neste caso, teño un pan de molde, pero podería ser calquer outro pan que teñades pola casa. Un pan do día anterior, de 2 días, de varios días, un pan receso que teñades, simplemente, pois o que vamos a aproveitar é solamente a parte da miga, porque a parte exterior, a cortiza, pois é un pouco dura, e inda que poñamos a mollo, sempre vai estar un pouco máis dura. E para que non se note, pois o que facemos é aproveitar somente esa miga. Podémoslo facer tamén eso, cun pan de panadería, un pan bo que teñamos pola casa, aproveitar esa miga, sacarlle a corteza toda e solamente quedarnos ca miga. Poñemos, rompémola así, pola metade, e co leite, así. Vale. Poñemos aí a mollo que se empape ben do leite. Aí está, vale. Xa nos chegaría con esta. Vale, isto reservamos que vaya empapándose do leite. Pasamos un paniño.
aquí a táboa. Ben, vamos a aderezar a carne. Para iso temos un par de dentes de allo e un pouco de perixel. Vamos a engadir tamén un pouco de pimenta, un poquinho de sal, darlle un poquinho de chispa a esta carne. Vamos a aproveitar simplemente as follas do perixel, porque os talos tamén teñen moito sabor e podemos aproveitalos, pero neste caso notaríanse moito no medio da carne, no medio da picada. Por iso, simplemente vamos a quedarnos cas follas e o que vamos a picar. Para outra receita, como vos digo, poderíamos utilizar perfectamente o que son os talos. Moi ben, así. Aproveitamos ben as folliñas. Así. Moi ben. Aí está. Moi ben. Estos talos ao lixo. Aí vai. Xuntamos todas as folliñas. Facemos aquí unha boliña. Así. E picamos aí, moi finiño. Vamos a picalo que quede ben picadiño, ben finiño, para que se note o sabor, pero non notemos polo medio o perixel. Aí, damos un repaso ao outro xeito, así. Aí. O coitelo tamén é importante que este ben afiado, porque si cando picamos unha erva destas, si non está ben afiado, o que facemos é machacala, máis que cortala. Ahora, sí que é importante. Isto engadimoslo á carne. Ben, os allos, os 2 dentes de allo, vamos a pelar, aí temos. Tamén nos vamos a picar, neste caso, moi picadiños. Así como para o preve vos decía que non facía falta porque vamos a triturar, para aquí sí que precisamos que queden ben picadiños. As pelas para o lixo. Aí vai. Imos a picar así e así. Moi ben. E agora, así moi picadiño, moi pequeniño, para que non se noten no medio da carne. Aí vai. Que den todo o sabor, pero que non se noten. Vale, damos unha pasada, así, xuntamos todo e volvemos a darle unha pasadiña para que queden ben picadiños e eso, non se noten no medio. Solamente queremos que atopar o sabor, que lle queda moi ben o sabor do allo nestas carnes. Aí vai. Un dente de allo, aí. Vamos co outro, igual. Picamos así, en láminas por un lado e polo outro xeito. Aí. E agora picamos así, moi pequeniño, moi finiño. Pouquiño a pouco. Aí. Moi ben. Xa casi o temos. Así. Un pouco para este lado e para o outro lado. Xuntamos todo. E outra picadiña. E así xa conseguimos que este ben pequeniño. Aí vai. Moi ben. Xa o temos. Xa temos o allo. E agora non perdemos de vista o preve. Temos o preve xa casi listo. Vamos a engadirlle o caldo. Temos un pouquiño de caldo. Neste caso é un caldo de verduras, pero podemos engadirlle un caldo de osos, un caldo de polo, calquer caldo que vaya coa carne. Moi ben, engadimoslle caldo, vamos a darlle unha voltiña, así, damoslle unha voltiña, xa evaporou o alcohol todo do viño, e nada, agora que se refoga aquí un pouquiño máis, e xa estaría para pasarlle o batedor de man. Ben, pirixel, allo, unha pelisca de sal, botarlle aí, moi ben. Vamos a botarlle tamén un pouco de pimenta. Aí temos, así. A min me gusta ben a pimenta e quedalle moi ben nestas elaboracións. Vamos a botarlle un fío de aceite de oliva virgen extra, un fiño, para que faga un pouco de pegamento. Que realmente o pegamento que vamos a usar aquí vai a ser o ovo, que xunto co pan
que temos mollado en leite, ca miga de pan, van a axudar a que se pegue todo. Vamos a engadir, de momento, un ovo. Temos outro por si nos fai falla, pero de momento vamos a engadirlle un ovo solo. O pan xa o temos empapado, e agora, importante, escurrir o exceso de leite. Non queremos que leve todo o leite, senón o que queda no pan, engadímolo aquí. Aí temos. Senón, nos quedarían demasiado húmidas as albóndegas. Aí está. Moi ben. Vamos co último. Moi ben. E isto para lavar. Vamos a pasar un auga na man. Aí está. Moi ben. Repasamos e creo que xa temos todo. Allo, pirixel, un ovo, sal e pementa e o pan que tiñemos, a miga de pan que tiñemos remollada no leite. O outro ovo, de momento, deixámolo de lado. Vamos a coller un garfo para empezar a misturar. E agora mesturamos todo isto. Vou darlle a primeira pasada así co garfo, pero logo vou meter as mans, que é a mellor forma de mesturar e de facer a... veciño! Hombre, Isa, bons días, que tal? Bueno, vou para a cafetera, invitasme un café ou que? Bueno, muller, claro que sí, xa sabes que aquí tes café sempre que queiras. Mira, traio frío. Home, é que hoxe está o día así un pouco raro. Ai, Eu de verdad, Bueno, aquí me tes, pero estou aquí amasando, pero en vez de estar amasando masa, estou amasando carne. Aí vou. A ver que faz logo, Pois... Xa deixo o café facendo, porque senón... Ai, se así A botas ver. unha panciña aquí. Ah, vale, albóndegas. Albóndegas, O que e logo. sí. Voy a... Mira, este pratiño, para poñelas, vouche enseñar a facer, esta vaiche encantar. E vas a facer a tua nena máis dunha vez, xa verás. Moi ben, moi ben. Bueno, ten boa pinta a carne aquí co... Este que lle botaches prixel, non? Ten pirixel, ten allo, ten miga de pan remollada no leite, Vale. ten un oviño, A ver. sal e pementa. Bueno, mira, isto é moi doado, Hai que coller un anaquiño, ti a albóndega faría así un anaquiño e darías, sí, xa está, non? efectivamente, así. Pero mira, nos facemos un buratiño, facemos así un buratiño no medio, aquí, un anaquiño de queixo, Sí. metémolo e Escóndelo. Escondémolo aí. E volves a boleamos bolear. igual. Ai, mira pa aí. Mira, arrima a fariña para aquí. Oiches, bueno, mira que Mira. dixen albóndegas na miña vida, pero nunca así con a sorpresa Pois dentro. agora simplemente pasámolas por un pouco de fariña, Sí, vale? a poño aquí. E vas poñendo aí, eu vou nas fretindo Mira, e logo pai. metemos na salsa. Estas son como eses ovos que hai que traen o agasallo dentro, non? Bueno, parecido. Sí, parecido. Eu teño a casa chea de mini xuguetes que non valen para nada, deses oviños. Creo que todos, Fágolle así. todos os que temos nenos, todos temos dese tipo de xoguetes. De xuguetiños pola casa, Non facas balas. moi grande, Ti non lle botes demasiada carne. Demasiada carne. Sí, eso por é si un non vai problema. quedar A un ver, croquetón. Un croquetón, mira. Aí. Bueno, é un poquinho máis grande. Non, non te quítolle. preocupes, está ben. Quítolle un pouco. Así ten que ser unhas albóndegas, unhas un pouco máis grandes e outras máis pequenas. Home, está moi simpática, porque a verdad que non te esperas isto, non? E sobre todo porque ao ser un queixo tenro como este, cando está feita está quente, rómpela e sale o queixo derretido. Que che Bueno, moi parece? ben, mira, que che parece a ti? Mira. Bueno, eu vou ir aquí preparando o moi preve, ben. mentras ti me Vale. faz eso, que me ven de maravilla. E xa verás como esta é unha desas receitas. E de que máis se podría enrencher logo? Pois mira, Aí, de pa coller un ideas. lote de cousas. Poderíamos facela cuns tomatiños sherry. Poderíamos facela cuns ovos de paspallás. Ai, tamén. Poderíamos Pe- facela con as boliñas de mozzarella, deses queixos así que xa veñen tal. Sí. Pues, unha uva. Vale, Coa daquela- uva, si eu- é carne de porco, cunha uva queda espectacular. Perfecto. Queda- Faco o buratiño e meto uva aí, igual Claro, que tú. igual. Ah, moi ben, moi ben. Pois, Sí, collo ideas só para Home, facer, pois xa hai que verás. coller. Un día e sorprendela cativa, con pois estas xa albóndegas. verás como despois xa pide máis dunha vez. Pois Xa. mira, eu vou a pasar o preve, vou a pasar o brazo batedor. Sí. Vou enseñar un truco Todo tamén, eso. porque cando pasas non che ten pasado que pasas unha salsa, Sí. un preve destes e salpica todo. Bueno, algunha vez pasoume. Ves? Sabes que pasa? Claro, se non ten a suficiente altura, aí vai, traca, mancha Sí, pero ainda que teña así altura, pero mira, Mancha a eu cociña vou a toda. botar o preve, aí está. Esta misma cazola que ten todos os sabores aí pegadiños, Sí. é que vou usar para facer as albóndegas, Ah, moi ben. Moi ben, pois agora collemos fil de cociña Sí. e vamos a tapar isto
tapamos así, enteiro, pero deixamos un oquiño por aquí. Xa sei, botar a batedora. Moi Hombre. ben, moi ben. E agora, pois mira, metemos por aquí a batedora, levantamos así un poquinho, levantamos a saya así un poquinho, metémola, e agora xa trituramos, E bates e así e non que salpica. salpique aí no plástico que queira. Que che pareceu? Genial, pareceme genial. Home, son destes trucos que, sabes como se aprende isto? Despois de encherse de sal, de preve, unha chea de veces. E cando aprebes a facer estas cousas? Nada, pasámoslle, porque o tomate que lle botín aquí, o tomate xa era relado. E así non hai que pasala tanto. Ah, vale, vale. Claro. Xa o fixeches antes. Pois mira, estou pensando eu aquí que, oiches, as albóndegas, non hai lugar que non teña unha albóndega, é típica, verdade? Sí, é unha desas receitas que se fai en todo o mundo. En todo o mundo, Sí. si está pensando eu agora nas suecas, non? Que dinche, ven comprar, ven marcar aquí un moble e comes unhas albóndegas É suecas. unha excusa como outra calquera. Tal cual. Pero bueno, a min non me gusta nada, Onde Xa. estea unha albóndega nosa, Cabé, feita, da casiña. así feita na casiña, E pois... despois, mira, eu teño unha amiga que tamén foi a China, porque en Asia tamén son típicas, E hainas por todo o mundo, A verdade é que sí. Foi a China e tomou, desde que foi, mira, ben, e agora sabes que fai ela? Albóndegas de porco con salsa agridoce. Moi ben. Pero moi non as ben, frite, elas fainas nese... Nun caldiño. Al vapor, ao vapor, nesa cunca que é como de... Sí, nun cocedor de bambú. De bambú, joder, non me sabía, iba a dicir de mimbre. Non, nun cocedor deses de bambú. Pois fainas así, tan che ben boas, No, está... Bueno, Tan pois mira, boas. vou a recoller un poquinho aquí. E nos países árabes, estuve mirando outro día que lle chaman kofta, que me lembrei. Eu iba a dicir kafta, pero é kofta. E esas son máis distintas, porque son albóndega, pero nun espeto de madeira, e poñenlle a carne así de redor, e van apretando así, e despois, igual. Eles farán seguramente que de cordeiro, porque eles utilizan moito que o carneiro. Pero dis a que fan ovella. de peixe tamén, Sí, de cordeiro moito, pero tamén de peixe. Bueno, pois mira, ahora xa teño ali o aceite quente, mentras ti vas boleando e metendo a sorpresa, eu vou fritindo. Vale, moi ben. Moi ben. Isto a tua nena vanlle encantar. Home, moi E a bo Manu traballo. tamén, xa verás. Tamén, sí. Mira, A nós pois que nos nada. gusta comer a todos. Ahora voy a apagar a isto. Pero que le marcho. Xa Moi levo ben. café. Pois e xa nada, está. eu agora simplemente vou dar aquí 10 minutos co preve. E non Xa máis. as teño Moi listas, ben, pois veña, Xa. veciño, hasta despois. Veña, Isa. Bueno, familia, xa vedes, xa temos todas as albóndegas fritidas. Simplemente agora poñelas aquí 10-12 minutiños ao lume e vémonos nun intre na mesa para emplatar. Tomade nota, así se fan unhas albóndegas sorpresa. Para facer o preve, refogamos a cebola picada, a cenoria e o tomate relado durante 5 minutos. Agregamos o viño e cociñamos ata que a cebola estea tenra. Engadimos o caldo de verduras, deixamos que se cociñe e pasamos o brazo batedor. Para facer as albóndegas, adobamos a carne picada e engadimos o pan de molde rebollado en leite e ovo batido. Cortamos o queixo fresco en anacos e rodeámolo ca mestura de carne picada. Rebozamos as albóndegas con fariña, fritímolas e engadímolas á tarteira. Deixamos cocer todo xunto uns 15 minutos ata que o preve quede espeso. Bo proveito! Bueno, familia, xa vedes esta receta. Hoxe estou moi contento porque sei que esta é unha desas receitas que vades a repetir. Mirade, unha pinta estupenda. E collemos a albóndega e temos a sorpresa por dentro. O queixo fresco que está bueno. Quedo aquí probándoas. Vémonos mañán. Recordade que paso lista.